Los candidatos del bloque nacionalista galego acudieron hoy a la Rúa da Barreira, donde habitualmente aparcan coches oficiales, para recalcar que renuncian a sus privilegios como miembros de la corporación. Los nacionalistas indicaron que en los años que llevan en el concello no han tenido tarjetas de aparcamiento, no han utilizado entradas de protocolo y han pedido espacios reservados en actos organizados desde el ayuntamiento. As persoas que formamos parte da candidatura do BNG Asembleas Abertas queremos expresar que renunciamos de maneira manifesta aos privilexios que se derivan do exercicio do noso cargo de representación pública. Nós non usaremos entradas de protocolo, nós pagamos de feito as actividades que se organicen desde o Concello, nós non apoiamos coa nosa presenza a organización de actos por parte de esta ou outras institucións que consideramos que supoñen un mal gasto do diñeiro público, pois nomeadamente viaxes ao estranxeiro que non teñen ninguna repercusión positiva para a cidade ou incluso algunha comida que se ten organizada con ocasión de algunha visita de algunha ministra. E, por suposto, nós non aparcaremos onde non pode aparcar o resto da cidadanía.